Despois de case 2 horas, o presidente da Xunta e o alcalde de Pontevedra abandonaron o encontro con boas sensacións, sobre todo no que se refire ao ton da reunión. Agradezo, como fixo el, pois, o ton constructivo e a intención de non hai acordo, polo menos intentar chegar, ainda que xa xa nun futuro, e onde vai poñernos a traballar canto antes. Con calma e con respeto os posicionamentos de cada un. Houbo entendemento en varios eidos. Un dos máis destacables é que a Xunta atenderá a demanda do Concello de Pontevedra e colaborará na rehabilitación de Santa Clara. Iso sí, para definir os detalles, agardarán a coñecer o proxecto pro convento. A Xunta de Galicia non se quere quedar fora dese proxecto da reforma de Santa Clara e, polo tanto, adquirín o compromiso en nome da Xunta de Galicia de participar. Claro, para determinar a cuantía é necesario saber cal vai ser o contido concreto, cal vai ser a cuantía, cal vai ser finalmente a actuación que se faga. Todo eso está todavía por definir, pero eu digo aquí públicamente, a Xunta de Galicia participará. Satisfacción tamén entre ambas partes no referente ao futuro da Estrada Vella de Marín. O vial pasará a ser de titularidade municipal unha vez que a Xunta execute un proxecto de reforma e mellora de seguridade. Segundo o presidente, serán 2 intervencións valoradas en 8 millóns de euros. Rueda adiantou que se contará coas achegas do Concello. O lóxico é que se despois, polo menos esa intención, a titularidade asumo o Concello de Pontevedra, que sexan tamén partícipes e sexan consultados e coñezan cales son as intenciones da Xunta de Galicia a hora de facer ese importante investimento, xa digo, de 8 millóns de euros. No capítulo 2 des encontros non houbo sorpresa. O principal foi a variante de Alba, unha estrada que non é unha prioridade para a Xunta de Galicia. A Xunta ten decidido que no momento actual non vai actuar aí, nos non compartimos ese posicionamento, creemos que é unha responsabilidade súa e que o terá que facer, porque é unha necesidade imperiosa para as infraestructuras de Pontevedra e de alguma maneira remataría esa circunvalación interior de Pontevedra. Nestes momentos non temos consignación nin intención de executalo, polo menos este ano. Eu non o desboto para o futuro. Canto máis consensuado este o trazado, moitísimo mellor. Sei que é complicado consensuar trazados en infraestructuras, pero nós queremos que haxa o maior consenso neste trazado. Fernández Lores tamén preguntou ao presidente galego polo futuro do Hospital Provincial. Segundo Alfonso Rueda, cando rematen as obras do Gran Montecelo, a intención é facer unha importante intervención duns 30 millóns de euros no Montecelo actual, polo que seguirán precisando o Provincial para acoller varios servizos sanitarios. As obras poden prolongarse ata 5 anos.